Ola, moi boas, son Drenian para Esbardallando. Hoxe temos con nós o prazer de poder esbardallar con Sherwood, máis con Xurxo, que veñen en representación do equipo fundador de Irmandades do Dado. Si vos queredes presentar. Sí, ben, eu voume presentar primeiro, pero antes de presentarme hai que aclarar que o equipo fundador cousa que xa sabemos nós, pero igual a xente que está vendo non, o equipo fundador de Irmandades eran tres persoas, unha das persoas non está hoxe connosco que é Paladina, nada, mandarlle un saúdo dende aquí, nada máis, saúdos Paladina. E pola miña parte, que podo dicir, máis que, bueno, son Sherwood, son Viriato, no meu nome offline, son xogador de rol dende fai moito tempo, son máster de rol dende fai menos tempo, levo xogando a rol en galego máis ou menos o tempo que levan as irmandades existindo, non? Porque tamén foi un catalizador para que eu participase máis na miña en de Coruña, é outro dato que podo mencionar que de ele. Pois boa noite, eu son Xurxo, tamén son da Coruña, levo xando rol pois xa máis de 2 décadas, pero rol en galego moi poucos anos. Non podes ver que isto va a ser un fío dando esas respostas esta noite. Dirixindo, a verdade é que comecei a dirixir moi cedo porque, como se adoita diciendo rol, ninguén quere dirixir, entón cago ben seguida ese traballiño. E bueno, iso para agora. Pois nada, moi benvidos, agradecervos que estedes hoxe con nós, a verdad que bueno, como sabedes, moita xente, ao mellor a xente que non, o noso proxecto en común Desbardallando naceu dentro da vosa comunidade, por eso para nós é moi especial poder contar con vos e que poder compartir co resto da xente esta comunidade que é tan especial para nós, digamos, noso hogar, que podas contar a vosa historia. Bueno, para mí, teño que dicir que non o pensara, caera na conta, pero non o pensara, que é certo que esbardallando nace en Irmandades, que dicir que, bueno, pois é un honor e un prazer, e sempre é unha alegría ver que un proxecto dá lugar a outro, vaise transmitindo a todos. Sí, de feito, bueno, parte dos obxectivos das irmandades, logo tocaremos eso, era justamente servir de punto de encontro para que estas cousas acontecesen. Entón, ver que aconteza écheme o corazón de calrociño. Pois nada, unha das nosos costumes que estamos iniciando é recoller dentro das nosos víctimas, digo, bueno, os nosos invitados, cousa que vos tocará cara ao final da entrevista, unhas pequenas preguntas que van ser a cegas para a próxima persoa que veña invitada detrás de vos. E isto vos deixamos o tempo para que podades pensar a vosa vinganza e pasamos a propoñervos as preguntas das compañeiras que viñeron antes. Como sabedes, foron as fundadoras de outro canle moi importante do rol en galego, que foi Galicia Rolera. Entón, como viñeron tres personas, teño a que transmitirvos a mala noticia de que teño para vos tres preguntas. Pois adiante, bueno. Vale, a primeira pregunta por parte de Nid, que vos quixo deixar, foi cal é un momento así que recordades que vos saltachedes unha regla ou vos inventáchedes unha regla completamente nova que non existía, de tirar pa diante, modo Deus ex máquina, tanto sea como xogador, como director, ou, bueno, digamos eso, adaptar o xogo completamente a vos, de forma épica. Eu podería dicir que é unha pregunta difícil de responder para min, porque sobre todo onde fai bastantes anos xa xogo a xogos nos que, digamos, primeiro as reglas me gustan e despois deixan bastante a discreción do máster, entón realmente é difícil romper unha regla, non? E non sabería dicir en que momento de feito, agora que o penso, probablemente debín de saltar algunha regla ao principio cando xogaba a xogos,
con moitas máis reglas e coñecía eu peor cando dirixía xogos deste estilo. Pero é que non son capaz de dar unha resposta témome, unha resposta satisfactoria a esta pregunta, non o lembro. A verdade é que tes razón, comentaba antes que eu comecei dirixindo moi cedo na miña carreira roleira, comecei dirixindo de 3 ou 3-5 naquela época, o que sempre tentaba como máster novato daquela era que todas as miñas sesións tivesen algo como super espectacular, porque pensaba que o traballo do máster era como cada día facer unha escena máis impactante que a anterior. Entón constantemente batía contra o feito de que non todo está tan definido como quixeras. Entón, se facías un combate subacuático, eu inventábame que movías se cadra un pé, pero se podías nadar movías 5, e para golpear eu inventaba reglas un montón rarísimas. Entón eu penso que os meus xogadores chegaban ás sesións e dicían, que carallo inventou este agora? Entón, non sei se facía un bo traballo ou non, pero é verdade que de cada vez tiña como constantemente que inventar as propias regras, porque inventame cousas como combater nunha piscina contra unha bolez, como te moves cando te salga pola cintura? Pois non sei, máis 2, máis 1, máis 4. Entón, bueno, ia sabendo como podía. Ocórreseme que quizá ni estaba pensando máis, porque o que ti facías nas túas partidas era construir por enriba das reglas, non? É dicir, facer esas reglas caseiras e planificalas. Igual ni te estaba pensando, isto é un pouco especular, nem pode meterse na cabeza de outra persoa, pero romper unha regla para salvar unha situación. É dicir, tomar no momento pensar o xogo está interpoñéndose entre nós, a mesa e a diversión, ou nós e a mesa e a emoción, ou nós e a mesa os intereses da parte. É que a miña resposta volve a ser a mesma, que é que non estou seguro de telo feito nunca, sabes? Non te creo. Se tes dirixido de algunha vez, estou seguro que ti, como eu, que como todo o mundo, máis dunha vez dixeches que o xefe estaba morto cando non estaba porque era o momento no que tiña que morrer. No que alguén daba unha hostia cando tiña un punto de vida e di, mateino, e ti dis, sí, seguro que o fixeches, seguro. Dirixín D&D, quinta e 3.5, e nunca fixen iso, o mellor por iso deixei de dirixir D&D, porque non era algo, non eran unhas reglas que se adaptasen a mí. Son un pouco cuadriculados. E ao revés, en plan, que están a matar o monstro moi rápido e dis, isto vai ser unha merda. E de súpeto tengo o doble de vida. En plan, non, ainda está inteiro. Eso teño feito xogos onde se pode facer. E penso que é moi natural a medida que se vai collendo experiencia retorcer un pouco as reglas e o salto, digamos, natural para vos xa é directamente xogos que vos dan un pé libre a interpretación pura e dura. Sí, que a máis a min desfacerme de xogos con reglamentos moi pesados e ir a xogos non vou decir máis libres, pero máis lixeiros, foi algo que me axudou moito a comezar a dirixir con máis comodidade, con máis seguridade, con máis disfrutando máis, entón, claro, sentido. Sí, eu son nese sentido son un pouco exfumador, e agora renego de completamente hasta o extremo de ser pesado. A verdade, comecei no rol no mundo das tebras, de World of Darkness, vampiro, melobo, cazador. Sempre me presentaron como un sistema bastante máis narrativo, pero tiven sorte de dar con máster e compañeiros como foi Sherwood nalgúnha ocasión. A verdad que para min os bandos deshecho de D5 fíxose moi divertido. Sí, el Secho ten unha soltura natural co sistema. Tamén unha das cousas que me abriu os ollos foi cando li unha comparativa que se queres ter un ollo cibernético en D&D aparecía como 3 carillas de reglas. Se queres ter un ollo cibernético en Fate escribes teño un ollo cibernético. E literalmente é todo. Non falta nada, iso é todo o que necesitas en Fate para ter un ollo cibernético. E para mí foi bom. Mind blow completamente. Exactamente. Vale, logo a seguinte pregunta sería de parte de Menta, que a pregunta que vos deixou foi cara ao coleccionismo. Bueno, como ela non tiña moi claro se a seguinte persona que iba a vir, porque un pouco o chiste da pregunta é que se xa cegas, deixou dúas vertientes.
A segunda vertiente que penso que podemos deixar, bueno, xa que debe responder tamén, sería cantos xogos de mesa tes, e a pregunta para roleiros que a que máis nos ocupa sería si tedes coleccionados varios ou cantos sets de dados e si os tedes asignados a un xogo, a unha personaxe, se teñen algunha especie de lore, cariño especial. Pois vou comezar eu, entón. Eu son moi pouco fetichista dos sets de dados, entón teño poucos sets de dados, porque cando chegou un momento no que tiven 4 sets de dados, dicir, dados dende o de 4 ao de 20, o típico. Xa non precisei máis. Teño algúns dados de 6 extra, porque xogo moito PBTA, moito Dungeon World. Teño os 2 dados de Galicia Rolera, que collín no Roliversario, que teño moito cariño, e de vez en cando adopto algún dado máis que vai aparecendo na miña casa, porque alguén se lle olvida ou que sexa, pero teño moi poucos sets de dados. 4 sets de dados son poucos sets de dados, son consciente na comunidade roleira. Eu son un pouco pega, entón gustan as cousas brillantes de cores. Tampouco son como esta xente que ten unha bolsa chea de dados. A min gustame que tean, pero como completiños, como con sentido. Eu teño 4 sets completos, como di tamén Xerbu. Teño de D4 a D20. Logo teño de Fate, teño 3 xogos. De Power by the Apocalypse teño 7 ou 8, incluindo 2 de Galicia Rolera. Teño tamén o dado de Irmandades do Dado, do logo, por certo. Sí, claro, claro. E de feito, quero dicir aquí que ainda temos os cantos. Entón, se alguén quere un, temos unha bolsilla, podemos repartir. Eses dados de Galicia Rodeira, que son dados de 6, que non sirven nin para xogar, nin para facer promoción de Galicia, perdón, de Irmandades do Dado, que non sirven nin para xogar, nin para facer promoción de Irmandades do Dado, porque non tengo nome por ningún. No. Bueno, a promoción é certo, pero é o logo. Pero son moi útiles porque seguro que é o único D3 que tes na casa. Pois aí está. Teñen a bandiña galega, teñen o 20 en vermello, teñen de 6, que fan fantásticos. Sí. Respecto a pregunta dos xogos de mesa, xa que estamos, aquí debo ter como 4, non, teño máis, que teño os pequenos nun caixón. Teño uns cantos, 10, 12. De caso os meus pais vais, que non sei se son meus ou non, é a típica cousa que de propiedade soviética, digamos. Familiar. Exactamente. A traxedia dos común. Perdense pezas e non é culpa de ninguén. E logo a última pregunta sería de parte de Jess, de Lamia, que sería, pensando nas películas que vichedes, bueno, se seguides o seu contenido xa vos vai sonar un pouco a pregunta, cal sería unha película que vos colleríades para dirixirlle a outra persona? Si, unha película que podería facer unha boa partida de rol. Eu teño dúas respostas e logo, digamos, máis de broma e unha filosófica. A resposta obvia é a última película de Dragones e Mazmorras, que desde aquí recomendo a todo mundo que non a vira, porque é un peliculón, non, en serio, a do 2000 é unha merda, sabémoslo todos, pero a nova é boísima. De feito, nunca entendín por que foi un fracaso, pero é tristísimo. Mira, a miña moza ode o rol. Puxen ya ese filme un día, gustoulle. E un día que eu non estaba, puxo o filme outra vez por velo outra vez. Para min, estumpou a cabeza. Entón, para que vexades o boa que é. A segunda pregunta é que te teño que facer unha partida basada en Wild Wild West traído a España, que era Wild Wild Wesca, pero a historia non quedou moi lá. Pero o terceiro tamén é que o problema de dirixir unha partida basada nun filme é que se eu xa sei como aconteceu no filme, teño dos opcións. Ou aterme fielmente o que aconteceu na película ou tentar conscientemente afastarme. Entón penso que por unha por outra non ia sair ben de todo. Entón, hai un debate aí filosófico. A min pasaríme un pouco o mesmo, porque son de dirixir moi de forma aberta, non, é dicir, non ter planificado ningún xiro, ninguna escena, ningún desenvolvemento, simplemente coñecer o escenario, os personaxes, os lugares e tal, e ver o que fan os xogadores con el. Entón pasaríame o mesmo. Eu podería pensar nunha peli que fose no que a premisa fose un escenario interesante e ver como os xogadores e as xogadoras interaccionan con esta premisa de película e fan a súa propia película ou igual fan unha cousa moi parecida á da película, pero sí.
No meu caso, de vez en cando venme, atópome con ideas ou atópome coas ganas de dirigir partidas inspiradas ou escenarios inspirados en películas, e un do que ali no seu momento surxo era a aventura do Poseidón, a historia deste cruceiro que se dá a volta e os supervivientes tenen que escalar cara abaixo, non, mellor dito, como aprofundar no cruceiro cara arriba, non? E sair á superficie. Parecíame moi interesante porque o entorno é o propio inimigo, o laberinto sen ser laberinto, non sei, as películas aventureiras antigas teñen algo distinto. Eh, pero bueno, está no caixón das ideas non desenvolven. Pero sí, sí. Pois hasta aquí serían as preguntas que vos deixaron. Ahora tedes, digamos, o tempo da entrevista para poder maquinar un pouco a vosa quenda. Nada, o único comentar, dixeches, Xurxo, que tiñas unha partida estilo ambientada en Wild Wild West. O meu máster de cabeceira traballa tamén un xogo, non sei se conoces, un sistema, creo que é español, Steam States, que Non o coñezo, a verdade. é un pouco, el sempre que nos conta un pouco cara a novos xogadores, porque é unha persona que sempre intenta atraer novos xogadores ao rol e captar xente, vítimas novas, sempre nos conta, se imagina unha película tipo Wild Wild West completamente con cousas mecánicas e tal. Bueno, un xogo que non se continuou, que dá, digamos, o primeiro libro e tal, iba a salir unha expansión, non saliu. Bueno, é un pouco máis D&D do que el acorda dirixir, pero, bueno, a ambientación pareceme chula. Sí, sí, a mí Wild Wild West é unha dos meus filmes favoritos no senso de placer culpable, é dicir, unha peli de aventuras que ten todos os elementos de unha ambientación que é fantástica. A aventura que estaba escribindo era agnóstica pro sistema, era solamente o que os personaxes, o que acontecía, podía xogarse con calquera sistema tamén dependendo do xiro que lle queras dar. Se cadra Savage Worlds podía ser o que máis se aproxima así de primeiras, pero podías xogar obviamente perfectamente con Fate ou, non sei, con calquera outra cousa. O con Brindlewood Bay, claro. Pois seguro que sí, seguro que, porque ao final había un misterio a través de Wild Wild West do filme, tamén da miña partida, que está a pasar, que secuestrou estes científicos, etc. Pois ao final se cadra unha cousa de Alien das dimensións, sabes? Un villagastra interdimensional que invocou a Cthulhu, pode ser? Eu sí que coñezo Steam States, polo menos no seu momento, entereime da súa saída e da súa premisa e tal, e parecíame interesante, é dicir, era como unha mistura como de D&D ou Reinos Esquecidos, non? Steampunk. Parecíame moi chulo. Sí, sí. E logo non o seguí, pero non dixeches o pecador, dixeches o pecado. Quen é ese máster teu que... Sí, o meu máster de cabeceira onde eu empecé a xogar no rol, xa que tamén contaches, eu empecé un poquinho antes da pandemia, eu sempre fui un xogador de bueno, empecé xogos de estrategia, Warcraft, polo Warcraft, aí collín un pouco o rollo do rol, digo, a ver que é a R esta do MMORPG. Din un pouco o salto a rolear no xogo e un poquinho antes da pandemia foi que me empezou a interesar, entrei nos mundos de Twitch e tal, e me recomendaron, no, si queres empezar, este home sempre fai, sempre tal, bueno, fixemos amistade, agora é un bo amigo, aí caí xa nas redes completamente do tema de rol, mundo das tebras, Steam States, e logo, bueno, din o salto a D&D pola oportunidade do voso canle, de rolear en galego, de rolera, bueno, aquí estamos. Parabéns. Así que nada, dentro xa un pouco máis da vosa pregunta, iniciamos a entrevista sobre a orixe e a motivación do grupo, que penso que quedou clara, sería como vos coñecedes o grupo, o núcleo duro que funda, o equipo de fundador de Irmandade. Pues, se queres eu falo do primeiro vínculo e ti do segundo, Xerdo. Claro. Pois son un pouco o eslabón. Sí. A ver, Piri e máis eu conocémonos de toda a vida, de hai 30 e tantos anos, porque éramos veciños, compañeiros de escola, entón eu penso que nos coñecemos desde que teño lembranza, está aí, básicamente. Sí, desde se chama preescolar, infantil, o que sexa, sí.
Entón, bueno, leva toda a vida aí, en algúns momentos teníamos máis relación, outros menos, porque a vida sempre vai así, pero vamos, sempre estivo aí. Sí, esa é a verdade. É dicir, máis ou menos algúns anos ou algunhas etapas nas que non nos levábamos tanto, pero bueno, a feita a pandemia tamén colaboramos en máis cousas. E logo está o tema, logo está Paladina, non? Que é a terceira pata dese equipo fundador. Eu fun o que coñecín a Paladina porque os dous colaboramos en a organización das Jornadas Pórtico en 2020. Vale? Estas jornadas de rol online durante o ano máis duro da pandemia foron parte da ISPACON, que é a Convención de Pórtico, que é a Asociación Española de Fantasía, Ciencia Ficción e Terror. Dun xeito ou outro acabamos os dous metidos neste equipo. Eu vin que ela traballaba super ben, tamén vin que era galega, e que cando lle plantexei a posibilidade de participar neste proxecto que tiñamos entre mans, pois dixo que sí inmediatamente. E así foi como acabamos desencaixar. Vamos que a miña relación con Xuxo, a nosa relación é moi de lonxe, e con Paladina foi máis case uns meses antes de que fundásemos Irmandade Dourada. Podríase decir estar no momento axeitado no lugar exacto. Totalmente, foi un alineamento. E como chegache desa idea de iniciar deste proxecto? Imagino que xa dentro de organización de outros eventos como o de Pórtico. Sí, vou comezar eu respondendo esta pregunta porque inmediatamente voulle pasar o testigo a Xurxo e vai quedar el respondendo todo o que quere. Eu acabei neste proxecto de Irmandades Dourado porque Xurxo lioume, díxeme, imos montar isto, eu dixen, ok, e xa está. Sí que tiña experiencia respecto das jornadas Pórtico, que saíran moi ben e a mí dame moita experiencia, pero máis alo diso, foi Xurxo a cabeza pensante que estaba detrás de todo isto, así que, Xurxo, como diches con esta idea? Isto foi como meme de pratos combinados de ímonos facer de ouro, cuñado, pois así se dixe que eu diría todas xamente. A ver, supoño que aquí se xuntaron dous elementos, a verdade, non? Que son, primeiro, obviamente, chegou a pandemia e foi cando o rol en liña entrou nas nosas vidas, todos de súpeto descubrimos, bueno, que había xente que levaba anos facendo, pero como o mainstream descubriu que se podía xogar o rol online, cosa que antes ni nos plantexamos, porque é mellor en mesa, entón comezamos así, tamén se coincidiu con que eu estaba a colaborar coa saída do primeiro libro de rol en asturiano, de Nicolás Bardi, un amigo meu, entón deume por pensar aí, eu que levaba anísimo xogando rol, en plan, rol en galego, pregúntome se haberá algo, eu non tiña nin idea naquel momento, de nada do pasado do rol en galego, bueno, que logo investigaría. Gaidil. Non sabía nada, non coñecía nada, non sabía nada, para min era como plan de pregúntome se alguén algunha vez tería pensado algo disto, o sea, para min era como Colón chegando a América e dicindo vale, como se acabo de encontrar aquí, seguro que ninguén coñecía isto, eso era eu en 2020. Entón, teño a impresión de que pode acabar sendo un pouco name dropping. Entón, vou dicir saúdos dende aquí a Pablo de Santiago por facer o pioneiro dos xogos de rol en galego, nada máis. A habitación celta saído en 2007, o sea, tiña tempo, pero non sabía nada, entón pregunteime, pregúntame tal, entón con ese adanismo, se lle queres, pensei, hostia, pues con todos os servidores de rol que están a sair, vamos a montar un en galego, porque aguante, joder, e miramos, e non había ningún, naquel momento, no primeiro momento no que miramos, entón dixen, vamos a montar un, hostia, joder, así, hai que falar máis galego, hai que facer, non sei que, non sei canto. En unha destas, mentre estábamos lucrando a idea, descubrimos que existía Galicia Rolera. Entón pensamos, mira, fantástico, xa temos algo aí. Entramos ambos en Galicia Rolera. O que pasa é que Galicia Rolera é un servidor bilingüe, que está perfectamente, pero non é a idea que tiñamos nos en mente. Nos queríamos algo como un pouco máis comprometido co galego. Un espazo onde o galego fora o galego e non fora algo que tiña que estar compartindo espazo co castelán, porque bueno, pensamos que podía ter un espazo de seu. Entón, estivemos uns meses en Galicia Rolera, vendo un pouco, tomando un pulso un pouco a comunidade, e finalmente decimos que efectivamente que preferíamos montar un servidor onde se falase en galego, só en galego, para a comunidade netamente en galego.
E así foi. Liamos a Paladina tamén, en xaneiro de 2021, pois aí arrancou. Sí, penso que, de feito, o servidor en sí tivo unha primeira existencia antes do seu anuncio oficial, non? Que foi unha partida que xogamos os tres, máis Blanca, a miña moza. Sí, en novembro, finais de novembro, podo ser? A probar un pouco o servidor, ver se que estamos todo configurado e tal, sí. Rápido. Unha beta propiamente dita. Exactamente. Sí. Pues nada, un saúdo a Branca tamén que nos saberá ver algún día destes. Nada, neses primeiros intres que encontraches algunha dificultade, desafíos? Bueno, se quedes en algo na mente. Sempre teño algo na mente. Eu por fala que non sexa. Non, estaba a pensar que o problema un pouco, tamén un pouco o problema que queríamos solucionar co servidor, ¿no? Que era en plan, non sei en que momento descubrín eu Gaidil durante este ano, desde ese marzo que comeza a pandemia ata a Fundación de Manuel Soldado, pero eu lembro que estaba un pouco altraxado, en plan de, pero como non puiden saber eu que leva 13 anos que existindo xogos de rol en galego, hubo cosas por medio, e descubrindo máis, iba contando en Twitter, eu que descubrí que hai outro máis, rapaces que non sei que se fixeron cousas, como é que eu non sabía nada, estaba como alporizado ao respecto, non? Te digo pouco. Entón, parte do que queríamos tamén co servidor en plan que haxa un punto no que o que se está facendo o que se pode facer no rol galego non se perda. Non había ningún punto onde ir buscar xogadores de rol en galego porque, entre comillas, Traspas non había ningún sitio en liña onde ir a topar xente ou materiais en galego, non? Entón, e ao mesmo tempo, o problema era, cando queríamos publicidade as invandades, onde vas falar disto? Claro, era un pouco a pescala que morde a cola. Non había un sitio, facemos un sitio, pero como avisamos a xente de que hai un sitio onde a xente pode vir falar do que... Entón, para min, facer a publicidade ao comezo e conseguir xente foi un dos problemas. A parte, xusto cando o mes que fundamos, perdín a miña conta de Twitter, pero iso que foi, que entón, que tiveramos moito éxito cando chamamos a participar nas xornadas de Nadal de Galicia Rolera para xogar en galego, fixamos un pouco de publi, funcionaba moi ben. 2 semanas despois perdín a conta de Twitter, non podemos facer publicidade do servidor que acabamos de fundar, entón penso que para mí foi máis complicado o comezo. Non sei se compartas. Seguíate bastante xente nesa conta de Twitter. Por cosas burocráticas acabaste sen o control da conta durante un tempo. Dando tempo, si logo recuperei, pero xa... Sí, era o momento clave foi ese. Sí, penso que o desafío é ese, como informar ao público objetivo, esa cansexa ao público objetivo, esta foi unha conversa moi interesante nos inicios, de que existimos, porque, bueno, por como é o mundo e como é a nosa sociedade, hai constantes novidades, constantes cousas interesantes que aparecen no feed da túa rede social de elección, e a cousa que era moi difícil chegar a xente. Tiñamos a sensación de que era bastante difícil chegar a xente. Logo, convencer tamén a xente de que quedase, de que participase, porque ao principio había bueno, sempre ten habido unha pouca oferta de partidas, non? Entón, esas cousas eran as principais. Despois, eso podería ser como específico do contexto ou algo así. Despois, era moi de nicho, que era algo específico do propio proxecto. Rol en galego, eu penso que incluso agora que hai moitísimos ou moitos proxectos e moita xente facendo cousas, segue sendo unha cousa moi minoritaria. E despois que tampouco nós éramos expertos en redes sociais ou en dar a coñecer as cousas, non tiñamos unha experiencia anterior, incluso a miña participación montando as jornadas Pórtico foi un pouco nas bambalinas, na comunicación do proxecto. Entón, realmente igual precisábamos un equipo inicial con máis experiencia en cousas parecidas. O máis arraigado no terreo, por exemplo, eu al final tamén levaba moitos anos fora de Coruña, non coñecía tampouco xente, non estaba asociacións na Coruña, por exemplo, o que sei, pues en Draco, que pudiera, digamos, na vida real tampouco dicir, rapaces, montamos isto. No fondo, a xente que coñecía de rol en Galicia era o meu antiga xente coa que xogaba rol, que perdera o contacto completamente, como que di Viriato, entón tampouco podía tirar de conexións para facer publi, xa non nas redes, senón, digamos, por WhatsApp, tío. Eu tamén penso que acusei iso. Que de todos xeitos outra xente atopou os mesmos obstáculos, quizá non o do proxecto que foi tan de nichos como os demais, saíron adiante, e un exemplo é Galicia Solera, non? Porque elas tampouco viñan de ter outros proxectos semellantes,
que non me equivoco, quero dicir. Sí, supoño que no noso caso era peor polo tema do idioma, porque do seu ao final o público objetivo é moito maior, entón podes crecer un pouco máis orgánicamente, Sí, pero vamos, non quero quitarlles mérito para nada, quero decir. claro. Sí. Non, é unha cousa complicada, porque a veces funcionan os proxectos Se o soubéramos, sí, claro. Sí, sempre está ao punto de sorte, pero bueno, hai que intentalo, hai que estar aquí, sempre hai xente, eu teño como xa personal unha mentalidade que é eso, que por moita pouca xente que chegues, si chegas a alguén que de verdade lle importa e que de verdade, sobre todo, como vos empezaches, moita xente empezou na pandemia, que foi os dous booms dos roles foron a pandemia e a normalización en series, porque dende que saliu Stranger Things, a peli nova de D&D, eu recordo ver a serie de Flash que pasan un capítulo xogando D&D, foi como que a xente lle abriu os ollos e como agora nestes tempos está ben visto ser friki, non como fai 20 anos ou 30, a xente pois parece que o abrazou como moi guai, mas incluso encontras eso, xente que a serie de Vox Máquina, que non coñecía Critical Role, que é un éxito a nivel Estados Unidos brutal, o sea, Sí, o tema de esta vou dicir con moita prudencia, con moita idade de prata do rol. se non é a de ouro, cal é a de ouro, se non é esta. Sí, por eso digo que con moita prudencia. Sí, é todo un melón que espero que atopedes en Esbardallando a xente máis coñecedora destas cousas para pensar. Sí. Vale, vos tiñades algunha meta cando creachedes simplemente difundir galego e pasalo ben? Paso xa pataca quente a ti. Sí, porque ahora, antes desta entrevista eu repasei os documentos que fixemos ao comezo, cando decidimos poñer negro sobre branco algunhas das ideas que tiñamos, non? Sí que chegamos a definir un pouco que clase de comunidade queríamos, quizá faltaba un marco temporal, é dicir, estes objetivos non estaban temporalizados, realmente non eran moi accionables, non eran moi bons objetivos, non? E tamén faltaban pois concretalos máis, pero a idea era conseguir formar un servidor, unha comunidade de polo menos 100 persoas, cousa que non tardamos moito en conseguir, isto quero lembrar, pero bueno, os servidores de Discord sempre son moi enganos, non? Porque hai moita xente que se une, pero a maior parte pasou por ali e xa non volve a mirar, non? Unha cousa así, pero bueno, o objetivo era eso, que fora de 100 persoas, galegofalante, dicir que a lingua vehicular, por non ocultalo, a única lingua que se falase no servidor fose o galego, que fose un espazo inclusivo e o máis seguro posible, e para iso tamén pensamos políticas de moderación concretas que viñan un pouco das jornadas Forti cando estivera, que estivera visiblemente activa, e que a xente pudiese ver que había partidas regularmente, que fora aberta, porque moitas desas partidas invitasen a xente nova, que non simplemente fosen como campañas de xente que xa era parte do servidor, que fose automantida, é dicir, que as partidas non saísen do grupo fundador, senón que os propios participantes espontáneamente ofrecesen partidas, que fose autoxestionada, quizás un das cousas que non chegamos a conseguir máis claramente, que funcionase un pouco máis democráticamente ou máis participativamente, non? E nada máis, eso eran os obxectivos que tuvimos. Pero claro, xa digo, non estaban enmarcados no tempo, non era queremos conseguir isto a un ano vista, non? Entón, bueno, pois tiñan esas carencias como objetivos, pero bueno, penso que era un debuxo bastante definido do que queríamos. Sí. Tedes tamén dentro do equipo, como sendo varias personas, tedes algunha visión, enfoque diferente ou é completamente unitario?
Eu penso que tiñamos unha visión semellante, porque ao final o que queríamos era que houvese máis rol en galego. En xeral, os obxectivos todos eran cada unha meta que era fomentar o rol en galego. Entón, dentro diso, ao final, dentro das metas que definiu Sherwood de Pazo Seguro, etc., ao final, todos pulamos na mesma dirección. Propoñer partidas, participar partidas, fomentar a conversación. Entón, penso que nese sentido non había pouco roce interno. Ao final, vou facer isto, fantástico, dalle. Sí, pero teño que puntualizar. Non era, penso que non era só iso. Queríamos ter un servidor dedicado a isto e que estivese vivo, non? Porque non éramos un grupo que estivese indo por xornadas e outros servidores facendo partidas en galego e tirando a xente a facer partidas en galego. Non era só a promoción. Era a creación deste servidor e que este servidor que fose un punto de encontro, pero moi importante, para a xente interesada no galego. Penso que todos estábamos na mesma página. Penso que Surcio, eu, Paladina, logo Jess, todos entendíamos a importancia deste servidor ou desta comunidade hospedada neste servidor, pero quizá non tiñamos claro, non é que tivésemos ideas distintas, non tiñamos claro como concretar isto, non como facer realidade este proxecto. Era un pouco no que igual podían surgir como discrepancias, ainda que nunca houve moitas, no sentido concreto de como. Sí, referíame un pouco a iso, que se alguén dicía, nestas xornadas podo facer isto ou propor unha partida tal, todo ia cara a idea de manter un servidor eso, que tivese actividade, que fose un punto de encontro atractivo. Entón, nese sentido, non había pouco, eu non lembro agora unha ocasión que alguén dixese que tal facer isto? Alguén dixera, que dis? É a peor idea do mundo, porque ao final todas as ideas ian como pulando na mesma dirección, e podía haber un pouco de debate interno sobre como executar algunhas cousas, como en calquera outro sitio, pero ao final tampouco... En galego, palante. Sí, eso sí. Sí, bueno, que fose a idea un pouco de que fose un espazo seguro, ¿no? Que non quere dicir que non se podan xogar certas cousas nin nada así, simplemente que haxa ferramentas para que todo o mundo estea ben. Garantir a convivencia. Dentro da identidade desta definición, unha cousa que sempre me gusta preguntar é como xurde o vosso nome? Foi sempre este? Cambiáchedes? Bueno, aproveito para estender no vosso caso que fixeches, porque eu non sabía que o dado do logo existía realmente. Tamén, se nos queredes comentar do logo, inda que, bueno, é autoexplicativo, non? Un dado. Ui, ten chicha isto, ten máis chicha na que pensas. Vou comezar eu, logo lle paso a pelota a Iriato. O nome original da comunidade do seguidor era Vas Dado, que é un nome que se me ocorreu a min porque, primeiro, é unha referencia a un programa que houve na TVG nos 90, era un concurso do Xabarín Club, que sorprendeume que moita xente non o lembraba, para min era unha parte bastante icónica do Xabarín Club. Cada porque eu vía o concurso e a xente que non lle gustaba, pois cambiaba de cal, non o lembraba máis. E xogaba con... E xogaba que era de dado. Para mí sempre foi moi importante o concepto de dado como icónico do rol, porque me parecía que ao final é unha das poucas cousas que case calquera sistema de rol usa un dado. Entón, xogar con co dado que estivera presente parecía moi importante. Entón, dai o nome de Vas Dado, que é como co que abrimos todo este proxecto. Pero logo decimos mudar. Sí, a ver, a cousa foi que para unha das persoas que formaba era unha parte activa da comunidade, que era Jess, na súa zona ou no seu entorno, que sexa, a Vas Dado tiña unha connotación de ir bébero, non? De borracheira e destas cousas. Non se sentía cómoda e a min penso que partiu un pouco de min como a forma de casar unha cousa con outra. Ocorreuseme que era unha boa ocasión, unha oportunidade para facer unha cousa máis, o sea, conseguir que a xente sentise máis súa a comunidade. Foi pois facer o proceso que fixemos de escoller un nome novo, que foi basicamente dicir iso, vamos a escoller un nome, todos os que estades aquí pois podedes votar, podedes propoñer nomes e tal, e o fixemos e saiu Irmandades do Dado, e a mí penso que foi un cambio
para mellor. Penso que foi moi boa idea. E foi idea túa, ademais, foi unha proposta túa, que ao final acabaste usando o nome igualmente. A verdade é que anda, o amigo comezo non está moi contento co cambio de nome porque está bastante enamorado de Basdado, que ahora miro e digo, é un nome de merda, verdade? Pero naquel momento está bastante atado, pero a verdade é que Vini convenceume con isto de o nome ten que ser da comunidade, porque foi xa uns meses despois de inaugurar, xa tiñamos un grupiño, e díxome, se isto ten sentido, o nome ten que sair de nós, temos que como que decidir, a comunidade ten que decidir o seu propio nome, e a verdade é que non podía negar ese argumento. Entón, todos propuxemos nomes, eu propuxen este, que é un xogo mantén o dado, que como digo que para mí era importante, pero xoga con esta idea das irmandades da fala, non? Un pouco ese duplo senso como un grupo de xente que se une para fomentar o galego. Entón, gustame a idea das irmandades, porque tamén é un concepto moi típico do rol de fantasía, dos gremios, as irmandades, parece como que gustaba. Entón, propuxen. Sí. Nos estiñamos como 20 candidatos, me parece unha cousa así. Sí, tivemos un montón, pues, a comunidade escolleu este. E sobre o logo, foron, mira, lembro que foron como, non sei se unha semana ou varios días propoñendo logos, tanto Paladina como Virgo máis eu, cada 5 minutos alguén tiña unha idea nova, poñía, non lle gustaba o resto, xa está, xa o teño rapaz, este, non, odio, mira, chegou o momento de pensar que non íamos ter logo, porque estivemos debatendo, probando 15 millóns de ideas diferentes. A mí, por exemplo, eu non quería un D20, porque pareceme que o D20 é demasiado atado a D&D, eu a min, que xa non xogo D&D, quería que fora un pouco máis neutro. Entón xogamos con un montón de cousas, teño que confesar, que non sei se unha vez contei, por certo, que eu insistía no D6, en cousas co D6, porque eu xa tiña en mente a idea de facer un D6 físico. Entón quería que o logo... O que pasa é que non o quería contar, por si acaso, pero eu insistín que fora un D6 porque xa, algunha vez facemos un D físico e é unha promo fantástica, tío. Entón, alegrome que ao final saíra. Non pensaches niso de onde por o nome da comunidade? Non, niso non. Pensei que ia ser autoexplicativo, tío, que a xente decir, guau, este logo que ten a bandeira galega de que, tío? Ah, pois mira, meu, dunha comunidade que se chama tal. Pero que saibas que eu conservo todas as opcións diferentes de dados de logos que fuimos proponiendo. Un día vou facer unha exposición normal. Había un que me encantaba, que ainda lembro que non lle gustou a ninguén, pero vou contar aquí, era sobre fondo amarelo, era un D6 coa cara vermella e outro co D6 coa cara verde, que era xogando coa bandeira sueva, pero ninguén pillou que era unha referencia a bandeira sueva, entón era un logo de merda, pero para min era boísima, máis precioso, amarelo, vermello, para min era moi bonito, pero gustou cero, o sea, o típico que diste, xa o teño. Propós, e todo o mundo, non, next, eu... Ao final quedou o logo ten un pouco institucional demais, igual, pero bueno. Sí que é verdade que é unha crítica habitual, que en plan, isto non parece un logo dunha asociación de rol, porque lle falta toda a heráldica que adoita ter, non, en plan, un dragón sobre un D20 que se revira, non sei que adoita ter cas todos os logos de rol, que parece... Que é unha cosa que ten, por exemplo, Galicia Rolera, que é un logo que moito máis... moi na tradición dos logos de clubes de... Sí, identificas enseguida de que vai, é verdade que as inventades non, para mí... É unha boa mascota. Sí. E como bromeaba, eu lembro bromear nalgún momento de que parece que o noso logo é o logo da Dirección Xeral de Rol. Da Xunta de Rol. Sí, a verdade. Na Consellería de Rol, sabes? É tan vectorial, tan moderno, tan minimalista que podo entender que sí, pero bueno, a mí gustame, además ter o dado físico, non sei, faime conseguiches o D6, pero colaron 20 nunha das caras. Tamén hai que conversar con isto, porque para min era obvio que o 20 en vermello referencia a un crítico, porque a xente pensa que é o ano de fundación. Dixe, pero tío, é un 20 nunha cara vermella, e como para min saltan enseguida como crítico. E a xente di, pois pensamos que era que se fundou en 2020. Non é que lle coláramos a Xurxo un 20, é que el decidiu manter un 20. Eu nunca entendí, pero bueno. Era unha concesión a D&D, porque dicen, bueno, xa que poñemos un D6, para que a xente non se despiste, poñemos un 20. Pero non... Eu, a verdade, sí que o interpretei polo crítico, máis como o guiño o dado de 20 ca cara. Pero bueno, a verdade que son cousas tan personales que todo o mundo ten unha visión. Sí. É nada de unha vez xa fundada
a comunidade estando un pouco en marcha, como é a interacción vosa ca xente? Tedes algún rol que cumplides cada un, xa falando de roles, máis na moderación, máis na de creación de partidas, máis na de difusión de redes sociales? Bueno, xa deixachedes claro que non tiñades un especialista como tal, inda que a túa conta anterior tiña bastante repercusión. Pero a súa conta anterior tiña moita repercusión polo traballo que el xera no ámbito da lingüística. Sobre todo, sí. Sí. Entón, tiña sempre xente que facía RT un pouco, tiña bastante atención en xeral naquel momento. O certo que o algoritmo me penalizara moitísimo cando me quitaron a conta. De feito, xa comezou a pandemia, bueno, ao final todo o mundo tivemos un pouco mal de saúde mental, entón tomara un pequeno break de un par de meses en Twitter e notara tamén nas interaccións, penalizarme o algoritmo, e xa cando perdín o control da conta foi horrible, xa nunca o recuperei. Pero ainda así podíamos garantir un pouco de atención. Había xente que, bueno, apreciaxe no feed, non? Pero en canto a roles, estritamente todos facíamos un pouco o mesmo. A voz de moderación ao final era bastante pouca. O tema de conserxería, como que en día, crear cando empeza algún canal, dar algún rol a unha persoa que vai dirixir unha partida. O que sí facíamos máis ao comezo, sobre todo o primeiro par de anos, era tentar dinamizar a comunidade. Digamos, pular, tirar do carro, facíamos, bueno, conta ti, xornadas, partidas, etc. Sí, sobre todo era, a ver, como administradores, como, digamos, conductores deste espazo, non facíamos unha cousa distinta cada un de nós, non? Realmente non estaba dividido o traballo. Igual non foi unha boa idea, pero era como funcionaba. Tamén nos ocupábamos un pouco distintamente da conta en Twitter que ten Irmandade do Dado, pero o que sí facían Paladina Xurxo máis, sobre todo estes 2 primeiros anos, era, eles sacaban bastantes partidas. Eu penso que non sacaba tantas, eu sí que participaba en case todo o que saía en Irmandades, eu ou de outras persoas, e facíamos eventos, tiñamos 3 eventos que foron aparecendo co tempo, que foi as xornadas do dado, que eran na data facendo anualmente na data de fundación do servidor, as xornadas das letras, que eran en maio, polo día das letras, e a volta ás mesas, que era un xogo de palabras aí coa volta ás aulas e tal, que era en setembro. Era o que facíamos, sobre todo ao principio, e logo participar moito nas conversas que surgían nas canles, pero polo demais, esa era o funcionamento da nosa labor como administradores. Penso que... Perdón. Non, terminei. Dice que penso que pode ser un bon momento tamén para dicir que unha das cousas que facíamos moito o comezo, ou que co gallo de dinamizar un pouco, de crear contido para o canal, e tamén un pouco porque en xeral forma parte do proceso de fomentar o rol en galego, era traducir e crear materiais de rol. Porque eu sempre que falo de Irmandades, comento que para min, penso que teño falado contigo, Viriato, do que máis orgulloso estou casi máis que de Irmandades é de Xalundes. Realmente, Xalundes non se entende sen Irmandades do Dado. Xalundes é o portal, vou contar, é o portal, é basicamente unha páxina chea de ligazóns a materiais en galego, que é algo que tampouco existía antes. Penso que realmente co impacto de fomentar o en galego é case máis importante Xalundes que Irmandades do Dado, porque, como dicía, uns meses antes de fundar Irmandades eu nin sabía que existía Galle. Agora, se alguén busca materiais de rol en galego, vai acabar dando con Xalundes, con esa tremenda colección de fichas, sistemas, partidas, un pouco todo, non? Xalundes, ao final, xurdiu como algo separado de Irmandades, pero a raíz de que estábamos, de feito, o segundo ano de Irmandades, con no día das letras, fixemos o traductón Xela Arias, coa idea de vamos traducir todos os materiais en galego, e ao final estábamos a producir fichas e cousas que non había un lugar natural na rede para eles, non? Entón, acabamos, algúns de nós montando esa páxina, que non é máis, unha páxina que ten todos os ligazóns, algo tan sinxelo como iso, e pola contra, para min, penso que ten un gran impacto, non? Estou bastante orgulloso desa idea tan sinxela, pero penso que tan básica que non existía. Esa é diso. Teña curiosidade, está en xalundes.fala.gal, ali está todo, quero dicir, cousas que ten feito muitísima xente antes de que existise Irmandades, despois de... incluso algún material en portugués, se non me equivoco, temos ligazóns tamén a comunidades como Galicia Rolera, a canles blogs como de Yes, aí tratamos de
que sexa como iso, un Exhaustivo. distribuidor, non un recibidor a todo. Sí, de feito, bueno, Eh, o objetivo que testea todo que exista rol en galego, que por desgracia tampouco é tanto, que estea aí. Desde Gaidil, como dixéramos, ata temos agora. que darlle máis difusión, porque creo que o merece, e temos que darlle máis, temos que actualizar algunhas cousas, por exemplo, esbardallando, por ser tan xente, creo que ainda non ten o seu lugar, e ten que ter. Por suposto. Dentro deste tempo, bueno, os desafíos falamos ao principio, a verdad que bueno, moitas das preguntas antes de que eu as faga xa me tedes contestado, é unha gozada entrevista. Considerachedes, bueno, dentro dos desafíos, voume centrar xa na seguinte parte, se hubo algunha lección que considerachedes unha lección que aprendechedes xuntos ou Isto tocámoslo un pouco Vir máis eu fixemos unha charla na Hispacón de Ferrol de 2022 onde falamos Que un tamén pouco. está aloxada en YouTube, que podedes estar, chamase Día Está Xalundes tamén. Ou debería estar, está Xalundes. Que ao final fomos facendo cousas, sí. Temos cousiñas. E a parte final era unha charla que era pasado, presente e futuro rol en galego. Na parte final, a de futuro, era como preguntas un pouco cada futuro. Por exemplo, unha delas que sempre lembro é que é mellor, por exemplo, para fomentar o rol en galego, traducir sistemas ou traducir fichas. Porque ese é un erro que cometín ao comezo. Eu me podo comezar a traducir a Fate condensado, cheguei a metade e fartei. Ao final, para que carallo que este ter o sistema inteiro de Fate, o que sabe xogar a Fate, xa sabe xogar a Fate por en inglés. Que é mellor ter a ficha. Porque ti cando vas a edición a partida, se a ficha está en inglés, é un problema, porque que vas a falar? Ao final acabas usando os termos en castelán se os coñeces. Se tes a ficha en galego pola contra, sabes que enfoque rolar, ou sabes como falar dos stuns, que eu traducín como talentos, etc. E ao final, máis, traducir unha ficha debate 15 veces menos que un sistema. Entón, é mellor traducir 500 fichas de sistemas diferentes que por traducir o SRD ou o que sexa do sistema. É unha das cousas que fallei nos primeiros anos, é unha das leccións que levo de Irmandades. E xa, como comunidade, na comunidade vas causar que máis xente decida dirixir un sistema en galego, se ten os materiais do día a día, digamos, unha ficha, unha aventura ou algo así, que ter o que é o libro inteiro, os 500 páginas de eso. Ten menos impacto, penso. Sí, a ver, sempre está ben que haxa xogos en galego, pero penso que os materiais, as axudas de xogo que se usan na mesa, fora do libro, que moita xente usa o libro na mesa, pero moita xente non, son máis virais, é dicir, ti queres fomentar o rol en galego, eres máster, de que te sirve ter o rol, o libro, eso, de D&D en galego? Para ti. Pero, sen embargo, podes repartir as fichas en galego e a xente di, hostia, podes xogar en galego, poden existir fichas en galego. Eu vexo máis interesante, sí. Pero bueno, e aparte, as traduccións tamén de xogos tamén teñen. E aparte cheas máis cousas, porque é mellor que haxa 5 xogos que teñen as fichas en galego a que só haxa un que está completamente en galego. E dai, por exemplo, o que dicía de que en Xalundes tamén temos ligazóns os materiais en portugués brasileiro, porque son os que emprego eu. Eu cando dixo Racing the Dark, a que me vou a molestar en traducir a ficha? Uso as fichas en brasileiro que se entenden perfectamente. E visto o meu tempo, se quero traducir algo, traducir, pois, o que Savage Wars, por exemplo, que non ten a ficha en galego. Pois é mellor que Savage Wars tamén está en galego, porque Blades xa está, ou Monster of the Week, ou etc., a que me poña a retraducir outra vez cousas que xa están en galego internacional. Entón, bueno. Sí, teño que dicir que estas, de todas formas, as respostas que temos dado hasta agora sobre este tema un pouco respostas de editores de rol en galego ou de promotores de rol en galego. Tamén hai leccións, eu polo menos teño leccións aprendidas como administrador dunha comunidade, porque hai desafíos que foron moi grandes na administración da comunidade, non tiñan por que telos ido, foron moi puntuais e non penso que os superáramos ben. E son temas de moderación, por exemplo, de moderación dun espazo que aspira a ser seguro, non? Ao final, as nosas políticas de moderación, pois, como toda boa política de moderación, deixaba bastante, o sea, deixaba aberta a discreción dos moderadores, e aí tivemos os nosos enfrontamentos, non? Feito ti, Xurxo, estivetes un tempo afastado da administración porque non comulgabas moito coa de Palatine. Sí, pero máis tamén teño que dicir que foi durante esa etapa de 2021 que estábamos todos confinados na casa e eu polo menos estaba máis en tensión en xeral. Entón tamén se xuntou todo, non nos vamos negar.
O que sí aprendín é que por moi pequena que sea a comunidade, porque a nosa non é unha comunidade grande, creo que sempre é mellor canta máis xente é involucrada na administración. Non? E canto máis se poden diluir os conflictos e tomar unha decisión. Porque cando éramos tres, a veces era difícil, era unha cuestión casi como de alguén tiña que ceder, non estaba claro como. E cando fomos dous, Paladina e máis eu, iso xa, cando había unha discrepancia, era realmente unha cousa que non sabíamos solventar ben. De feito, foi despois de iso que incorporamos a Jess como colaboradora e despois diso xa volviche ti, Xurxo. Sí, mira, de feito ni me lembraba que efectivamente estivera 1 ou 2 meses fora, penso, porque foi unha tontería que xa ni lembro por que discutimos, non sei que foi máis tema do confinamento que outra cousa, pero sí que é verdade que estamos a contestar máis como editores que como administradores da comunidade, tes toda a razón. E para min, a gran pregunta, entón, como administradores, é xustamente a do nacemento, porque a pregunta segue aí. Fixemos máis polo rol en galego fundando irmandades ou teríamos que ter quedado dentro de Galicia Rolera e mover desde ali dentro unha subsección en galego? Porque a cantidad de xente que hai en Galicia Rolera é increíble, é un tremendo éxito delas. Sí, eu penso Se cadra ali, poderíamos ter tido máis alcance, pero se cadra un tema de principios, en plan, no, pero non pensamos que o galego teña que ser un apéndice do servidor en castelán ou bilingüe. Merece un lugar de seu, non? Isto é un pouco, lembrame todo isto a conversación un pouco Blue Sky versus Mastodon, non en plan de chego a menos xente, pero por principios quero facer as cousas de xeito diferente, ou, enténdeme, véndome a audiencia, os principios ao final non importan tanto se chegas a túa meta última mellor. Eu non teño resposta sobre se fixemos ben ou non, polo meu durmo tranquilo na casa, pero non sei se o mes se pagaría isto como exemplo. Si vou dicir que isto é unha cousa que aprendimos, que aprendimos que esa pregunta é moi relevante. Non aprendimos cal é a resposta adecuada, pero aprendimos que esa pregunta é moi relevante. Eu cada vez penso bueno, os dous espazos teñen o seu sentido, pero falta xente promovendo máis o galego que non sabería dicir. Ou noutras xornadas tamén, sabes? Ao final, o que pasou, ou a miña visión, é un pouco que Galicia Rolera, ao final, inevitablemente, atraeu máis xente en castelán, entón, podese facer partidas en galego, de feito as fan, pero o normal é que as abras en castelán porque tes máis xente, que era un pouco o que vimos vir. Se nós tivésemos quedado fomentando o galego desde dentro, pode que na propia Galicia Rolera houbera máis rol en galego e iso faría que o resto de xente de Galicia Rolera participase máis en galego, porque vería, en troques de ser unha cousa que se fai unha vez ao ano de xeito ceremonial, sería algo máis activo. Mentres que Irmandades ao final pues, ten unha pequena actividade que ten porque é unha burbulla completamente separada. Entón, está aí un pouco a dúbida. Sí. Unha persona moi interesante para hacerle esta pregunta e para preguntar sobre este tema, penso que é Jess. Sí. Vale, porque Jess está dentro era moi dentro da está agora como administradora, que por certo non sei se o dixemos, penso que sí, non? Que non estamos máis de saída como administradores e agora están Jess, Chupe, pasando a remuda, Diego Peña, levando máis o timón, e Jess está moi involucrada nas súas comunidades, seguro que ten opinións moi interesantes e moi relevantes no tema. Bueno, por certo que poderíamos estendernos. Penso que hai outra lección que tamén é moi relevante co gallo disto, que é a das expectativas. Porque penso que pensamos ou fixamos moito a mira na lúa, e iso fixo que os primeiros 2 anos estivéramos fomentando moitas actividades que non é parte do rol de administrador moderador, senón que simplemente éramos persoas comprometidas e a parte de administrar a comunidade queríamos tirar un pouco do carro e dar exemplo. Estivemos cada vez que facíamos xornadas, facíamos con xornadas pois polo aniversario do servidor, por letras galegas, a volta ás mesas en setembro, todo o rato facíamos e promovíamos, que tentábamos que era conversa, e ao final acabamos queimando, porque pensamos, queríamos ter máis isto que estábamos a ter, por un tema de expectativas irreais, penso. E iso tamén facía que as decepcións foran máis grandes. Entón, penso que unha lección para min foi, plan, en xeral, tenta ser realista e ir pouco a pouco e non
non apuntar tanto cara ao ceo, porque ao final, se quedas un pouco curto, vas pensar que todo o esforzo non valeu de nada, e sí que valeu, acadaches cousas, cada non todas as que pensaba, non dominas o mundo, pero para mí foi unha lección iso, un golpe de realidade. Sí, sí, porque eu tamén teño a sensación un pouco de hai que ser honestos, de fracaso, non? No noso proxecto de Irmandades. Sen embargo, cando boto a mirada para atrás, me fixo nos detalles, en todas as partidas en galego que surdiron, en todos os másters, as másters que dirixiron por primeira vez en galego, en todos os xogadores que xogaron por primeira vez en galego, nos materiais que se crearon, nos vídeos que se crearon, na labor que se fixo en redes sociais, en liña pero que se fixo, que xurdiu xa lundes, que tivemos unha charla na Hispacón de Ferrol, e que cando botas a mirada para atrás hai moito traballo feito, non só por nós, senón por toda a xente da comunidade, hai contribuidores máis ou menos importantes, Xogón, por exemplo, Xogón agora mesmo é unha das persoas que máis xogos en galego ten publicados e foi nun espazo de 2 anos, non? Son xogos pequeniños, pero son. Hai que penso que a veces non lle dou cousas que teria que dar. E mesmo cousas como normalizar termos, por exemplo, rolar dados ou cartón xe, cousas así que hasta aquel momento non había, e, bueno, grazas a ter un punto un pouco común e usalos un pouco no servidor, pois que están medio establecidos na comunidade máis ou menos, non? Sí, sí, porque se usan. Porque se usan nas partidas que tiveron lugar na cidade e hai que dicilo porque eu penso que existe como non só ten que ver con nós, é algo independente, como máis xente creando cousas en galego dende a parte da que había antes, eu penso que é algo bo e nos contribuimos un graniño máis. E logo hai cousas que nunca se pecharán, como a eterna conversa de como traducir Rogue e Ranger do D&D. Cada un ten a súa opinión que penso que non estamos de acordo. Non vamos a abrir iso, non abriremos isto. Vou investir contra... Que queira que veña o servidor e comente o que pensa. Pero abrimos o melón outra vez. Bueno, dentro desta que para quitarvos un pouco a sensación de fracaso, eso, digamos, eu teña un pouco en mente como facer estas entrevistas, xa dentro do que me contades xa vos dixen antes. Todo é autoconclusivo, tedes términos en todos, van tirando unha pregunta de outra. Eu penso que o traballo que tedes feito non está improvisado. O sea, notase que o éxito que alcanzachedes foi con un traballo importante detrás. De feito, eso, neste intre é unha pregunta que estaba como un pouco prevista para máis adiante, pero sobre como colaborades con outras comunidades. Xa quedou moi claro que a ligazón con Galiza Rolera é moi cercana. Bueno, de cara á pregunta lles estendemos desde aquí, se nos quere deixar en comentarios ou calquera cousa, pois lles é unha persona moi activa na estea de rol en galego. Tuve a sorte de facer a primeira entrevista con ela máis con Zupe cara ao seu proxecto de Rolling Languages, que la se dedican, sobre todo, bueno, vos tedes un espacio para a xente xa galego falante, que uso galego, que demais, elas, digamos, están máis centradas con ese proxecto na xente que quere aprender unha lingua. Traballan máis linguas, pero dende a canle do aprendizaxe. Entonces, non estaba xe con vos por non... Sí, se sentía como un pouco incómoda de encher tantas horas de pantalla. O tema é a persoa que o fai todo no rol en galego. De feito, diría que como oráculo de Kevin Bacon con o número de erdos, o problema é que todo o mundo tenía un número de con Jess, porque está en todos os araos. É impresionante a capacidade que ten para crear, para facer, para tirar. É o cerde do rol en galego, verdade? É impresionante. Sí, totalmente. Respecto un pouco a pregunta, facías a pregunta de como colaborábamos con outras comunidades, non diría que Irmandades do Dado sexa, ni sequera dende o punto de vista da administración, unha entidade que colabora activamente con outras comunidades.
quizá teríamos que ter actuado máis nese sentido. A realidade é que simplemente hai xente que participa na nosa comunidade, que participa nas demais, e a veces temos levado cousas adiante. Sei que no segundo roliversario, era no segundo roliversario, penso, Paladina levou unha partida en nome de Irmandade do Dado, eu nas diversas jornadas Pórtico levei unha partida, unha ou varias partidas, ou a xente, invitei a xente de Irmandades que levou a súa partida. Estivemos tamén, bueno, as charlas que dimos en nome, a charla que dimos en nome de Irmandades do Dado, a túa participación nesta entrevista a 3 bandas con xente do mundo de rock en catalán, do rock euskera, tal. É máis ben unha cousa de persoas. E logo talles que é transversal a todos os proxectos de rol en galego que existen, ven que Irmandades é toda a xente que está, entón sempre que hai unha actividade, se alguén quere ir levando a etiqueta das Irmandades, adiante, non hai ninguén que pode dicir non, etiqueta só podo levar eu, senón que hai unha partida, como di el, nunhas jornadas, alguén quere propor como vindo das Irmandades, pois adiante, Irmandades somos todos, non? Como Facenda. E a relación cas outras comunidades ten que ser boa porque ao final o que queremos xustamente é que se fomente o rol en galego, entón non nos interesan inimistades. Sí que pode que ao comezo houbera unha percepción se cadra de vou dicir rivalidade con Galicia Rolera, porque ao final nós ao comezo tentamos mover o rol en galego dentro e logo decidimos se o servidor separado, entón inevitablemente puido verse como un pouco adversarial, pero ao final a ningún dos dous nos convén iso porque son tonterías, o que vos queremos tanto en Galicia Rolera como non se fomentar o rol en galego, cada un optou por unha estrategia diferente, pero a rivalidade nun estanque tan pequeno non ten sentido. Entón, nós, por exemplo, cando vamos outras jornadas calquera da xente da comunidade co estandarte de Irmandades, o que quere é facer vencellos e que a xente coñeza, pero non en plan de non é un xogo de suma cero, todo o contrario. Entón, a colaboración é o xeito de que todo o mundo gañe, non? Digamos que tedes como lema o que a frase que se digo antes, é rol e en galego adiante. Sí, sí, de feito, iso vese en la que co tempo acabar un pouco quemado e cansado das cousas, uno deixando máis de lado. Eu dende a conta de Twitter de Irmandades, eu facíame eco de todas as cousas das que me enteraba que tiñan que ver con rol en galego, incluso con rol en Galicia, ainda que non fose en galego, pero sobre todo rol en galego, e iso pasaba inevitablemente por mencionar a Galicia Rolera ou Rolling Language, cosas. Sí, sí. Era rol, era en galego, falando. Logo dentro, outra pregunta que está vista como para chedes de sensación de fracasos e de dificultades, para salir en positivo, que considerades os éxitos, os logros ata agora? Dalle ti, Xurxo, que pensas de cales dirías que son os maiores éxitos ou para min o maior éxito é que se alguén que coñece as Irmandades pensa en facer algo en galego, pensa, ten algunha dúbida, quere saber algunha ficha, fai algún material en galego, ten a dúbida de como traducir algún termo do inglés, etc. Probablemente o primeiro que faga sea vir ás Irmandades a contalo ou a preguntar, ou etc. E para min ese é posiblemente o maior éxito. Efectivamente, ter creado ese punto de encontro. De que unha persoa se quere falar con xente de que lle interese o rol en galego, vai vir ás Irmandades, eu penso. Entón, para min, o maior éxito é que ese punto, ese lugar exista. De feito, estes últimos tempos, cando estábamos un pouco pensando en deixar de lado, antes de dar esta remuda de administradores, o que falábamos é de que pensábamos que ainda era necesario que existira o espazo, que non queríamos que o espazo morrese porque ainda era útil. Ainda, e vai seguir sendo moito tempo, que decir que non era un proxecto que teña rematado a súa vida útil porque que exista, pensamos, é necesario, ou polo menos considero que é necesario. O motivo para estar orgullosos tanto nós como fundadores como todo o mundo que fixo a súa comunidade e a mantivo viva, porque ao fin e ao cabo nós podemos prender a faísca se queres, pero ao final quen puso a mecha foi a comunidade inteira. Sen a comunidade nós non chegamos a ninguna parte, nós somos simplemente os conserxes, os que barren o chan, como quen di. Eu creo que a parte do servidor
da existencia da comunidade ou do espazo onde poder compartir cousas, que sigue a ter a súa función, que ten sentido, que ten un propósito, que ten un lugar e que vai seguir tendo durante moito tempo, penso. Penso que o maior logro, que non é exclusivo de Irmandades do Dado, pero penso que é, sí que temos unha parte importante da responsabilidade ou do mérito, é que cando ti pos agora mesmo en Google rol en galego saen resultados. Antes non saía casi, porque de feito cando empezamos a traballar en unidades e buscábamos a forma de darlle difusión ao proxecto, era un erial o que atomábamos. Non porque non houvese rol en galego, que de alguna forma estaba como máis invisibilizado. E se ti agora buscas rol en galego no buscador de Twitter, que en paz descanse, se ti buscas rol en galego en Google, saen cousas. Non só saen cousas de Irmandades ou que teñan que ver con nós por el proxecto, sino que saen cousas. E eso, para min, xa é da bondo. Que as Irmandades axudasen a cristalizar como concepto o xogar o rol en galego, porque parte do que falamos da charla da Ispacón, das miñas pesquisas, porque, como dixe que cando comecei con isto non tiña nin idea, eso, nin de Gaidil, que é como que o máis importante, o básico que tens que saber rol en galego, e comecei a tirar do fío de que comunidades existiran, etc. E o que atopei, falando con moita xente, indo ata finais dos 80, das primeiras opcións de rol, o primeiro que alguén pudo xogar o rol en galego, é que había pouco de conciencia, penso que iso non nace ata as Irmandades, atrévome case a decir, de dicir, non, vou xogar o rol en galego, quero xogar o rol de unha elección consciente. Por exemplo, había unha asociación en Pontevedra, a Tuata de Garán, finais dos 90, que tiña un componente galeguista bastante forte, de feito, o fanzine seu saía en Reitegrata e todo, pero polo que falei cos membros, que me corrixa alguén se non é así, non había tanto unha idea de vou xogar o rol en galego como unha decisión consciente activista, senón que moita da xente falaba en galego e dirixía en galego, pero se había alguén que falaba en castelán na partida non pasaba nada, non había, pero non era este concepto que naceu un pouco coas Irmandades de non, esta partida vai acontecer en galego, e imos falar todos en galego con decisión lingüística, consciente, motivada, etc. Penso que é algo bastante máis recente do que pensamos. Pode que entón, como diría a categoría rol en galego como un que se pode chamar un xénero en si mesmo, ¿no? O feito de que é rol en galego, non un rol que acontece en galego. Eso sí que pode ser algo que as Irmandades contribuíu fortemente a reificar. Pero a verdad, nestas dúas últimas respostas podo dar fe personalmente, porque para min foi como moi orgánico, estaba un pouco tema de rol, tema de estaba collendo esta moda e demais, non sei, como a través do algoritmo a chegar Galicia, o sea, o primeiro coñecín a través dun amigo en común, é o outro portal, a outra comunidade, que é unha comunidade galega de rol, o que pasa é que non recordo ahora mismo o nombre, vanme matar, que sobre todo está orientada como xogo tipo Cthulhu, polo nombre e demais, perdín agora completamente o nombre, isto que tes na punta da lingua, e non teño ahora, e foi a través de aí que empecé a ver xente que era galega, xente que ves sempre en castelán, non sabes que era galego, a través do algoritmo saliu-me Irmandades do Dado, saliu-me Galicia Rolera, Xaúndes, e como semanas despois foi de encontrar a transmisión de Tincaos en Twitch, rematar unha transmisión e dicirlle, eles comentar, bueno, seguídenos en Twitter, todavía se chamaba Twitter daquela, temos aquí, dádenos difusión e tal, e comentar, oye, podes aquí en Galicia, máis en Irmandades, que son canles de rol en galego, penso que el xa vos coñecía de antes, pero foi a conversa de que existían os espazos, porque eles xogan galego, ainda que hai personas que, bueno, como vos dicías antes, xogan naturalmente en galego, se hai xente que fala castelán, hai problema. Exacto. Digamos algo máis orgánico que inconsciente de usar o teu idioma, que unha decisión consciente. Sí, eu quero deixar claro que
suposto, había rol en galego antes, e hai rol moito máis alá da nosa, do noso entorno inmediato rol en galego, pero eu teño a sensación de que dende a pandemia é moitísimo máis que antes. Sí, Desde logo, o moito punto máis del xogos. que existe e funciona. Creo que perdimos o audio de Xuxo. Silenciouse só, non sei por qué. Estaba Bueno, silenciado, estaba silenciado. sí, non sei por qué. Dicía que das cousas que abriguei das miñas pesquisas da historia do rol en galego é que hai moitísimo, é como a foto dice ver, hai moitísimo que non coñecemos. Hai moitísima xente que estou seguro de que xogou o rol conscientemente en galego querendo xogar o rol en galego, son ninguén o pon en dúbida, que decir, é galego e Galicia, por suposto que aconteceu, non? Eu falaba máis de xeito de traer como a visibilidade pública non dun lugar un torto público, tan público como pode ser en liña, de facer isto de estamos xogando en galego falamos diso e abrimos a porta e facémolo como coa visibilidade que tendré 4 amigos que se reúnen no salón da súa casa non poden ter, obviamente, pero que ainda así, obviamente, acontecía e acontece, canto a ver a que non sabemos, por suposto. E igual que os materiais, a xente, estou seguro que había fichas en galego de Mundo de Tebras, etc., a millóns, que están perdidas de feito, se alguén as ten que non la mande. Temos subidas fotos que fixo xente no ano 99 e, por suposto, un material importantísimo ten que existir, registrarse no arquivo e ten que estar. Entón, o rol en galego leva existindo moito tempo. É moito que non sabemos. Podemos facer en Xalundes unha parte de efímera, non? Que é como está folletos, cartéis, etcétera, etcétera. Isso estaría interesante. Non están subidos, sí, os cartéis que conseguiu para Chala Hispaco non están subidos. Non, pois andarán por un cartafol do disco. E non suben en algún momento, sí. Haberá que facelo, sí. Sí, a miña incisa era eso, que para min, como vos xa estabades, foi orgánico todo, foi para min unha persona que vive fora de Galicia, eu principalmente falaba galego co meu pai, e unha vez el xa non estaba nesto do rol, digo, hostias, encontreino, a verdad que me encontrei con o rol en galego e dixe, por que non aproveitar para non perder o idioma, para seguir falando galego, e foi moi orgánico que o propio algoritmo funcionou, me levou de un sitio a outro en un espacio de tempo curto que se retroalimenta e acabamos intentando promocionar a comunidade. Mira, agora estás conducindo a unha entrevista que fardallando é que é exemplo perfecto. Pois sí. Un pequeno apunte, por certo, porque falamos moito de Xalundes, que, como decimos, é unha cousa realmente separada das irmandades, pero que ten o seu fogar, digamos, nas irmandades. É o lugar máis obvio de contactar a alguén se ten materiais, se quere colaborar, como manter a páxina, facer cousas, que decir, que veña o sobre das irmandades, que erga man, que calquera canal, ei, interésame isto, estamos en familia todos, que ninguén teña medo de vir, decir, teño isto, quero colaborar con isto, ao final, o bo que ten o rol en galego tamén é un pouco ese carácter tan familiar que ten un pouco de que non pode intimidar porque somos unha pequena familia de todos nos vamos ben, non? Sí, hai que decir que o sitio de Xalundes ten o xérmolo nas propias irmandades, nas canles que podemos chamar recursos rolegos, pois foi unha canle onde só se colgaban materiais de rol en galego que a xente compartía para que a xente o pudiese atopar. Obviamente, un servidor de Discord non é o lugar axeitado para facer este tipo de cousas, entón iso deu lugar á página web, onde está agora o proxecto. Pero a orixe é sacante. E temos que mencionar a colaboración do amigo Ifrit no mantemento de Xalundes, que te dicimos que tamén está botando unha boa man, e desde aquí mandamos unha aperta. Pues unha aperta que ha saludado. Nada, avanzando un poquinho nas preguntas de cara ao futuro de Irmandades do Dado, que xa vos fixeron esta pregunta algunhas veces. Que tedes visto, que como vos gustaría continuar? Pero o espacio é necesario, aí estamos de acordo todos. Sí, eu teño unha resposta que moi cómoda, pero vou dar porque tamén é moi honesto. É que se precisamente eu estou dando e penso que Xuxo tamén, un paso ao carón neste proxecto. É precisamente porque igual non temos a lucidez agora mesmo
de ver cara onde quere pode ir Irmandades, para ver como pode chegar ali. Entón, eu penso que o futuro de Irmandades é, por moi tópico que sexa, algo que ten que decidir a comunidade de Irmandades, algo que ten que decidir, que ten que axudar a decidir, o que pode axudar a decidir, se queren, a nova administración e as seguintes administracións da comunidade, pero sobre todo a comunidade e a xente que está en Irmandades e que é activa en Irmandades, sorte, un número de xente. Sí, é dicir, nos, penso que fuches ti quen usou esta palabra de unha vez, de que nos éramos os senescais realmente da comunidade, simplemente estamos aí porque alguén ten que ser un pouco, non sei, a cara visible, o que os sexe, etc. Somos temonéis, simplemente. Penso que tamén a comunidade só ten futuro se pode cambiar de mans o temón e continuar. Se en canto hai un cambio de mans, a cousa afunde e só non grava a comunidade, era un proxecto persoal parece que non, pero o tempo pasa a xiña, xa van 4 anos desde que se fundaron Irmandades que pasaron voando e penso que máis que tempo de sobra para que veamos un paso a carón, deixemos que outras persoas tomen o temón e decidan elas. É como o final de V de Vendetta, un pouco spoiler, non o vou dicir, pero sí. Ups, pero sí. Non, é unha peli que saiu fai moito máis tempo que Irmandades, así que penso que non é spoiler contar como se mata. Respeto a decisión. Penso que se entende ese metáfora, vou deixalo aí. Sí, a cousa é, o futuro de Irmandades non é originalmente o noso proxecto, pero o noso proxecto é alumbrar unha comunidade, é crear unha comunidade. Nese sentido, xa existe unha comunidade máis grande, activa, menos activa, é a xente da comunidade que quere decidir cada onde vai a cousa e que quere facer dele. E isto é algo que tiñamos que ter feito xa fai máis tempo, perdón, agora está feito como teñen que estar. De cara á comunidade e inclusión cultural, queríamos preguntar si, aparte da lingua, credes que incluídes tamén a cultura, os costumes galegos, ademais da fala, dentro do contido, si... Home, xa no voso nombre, que facendo aí a referencia ás Irmandades da fala, eu tamén o interpretei a primeira vez que lín o nome, que creo recordar, sobre a revolución dos irmandiños, como facer unha revolución do rol. Moita xente pensou galego. En algún momento, incluso a modo de broma, eu lembro ter falado de membros de Irmandades como irmandiños, pero máis a modo de broma que unha cousa seria. Como incluímos ou como se inclúen na actividade da comunidade a cultura galega? Eu diría que espontaneamente, é dicir, a propia xente que crea en Irmandades do Dado, moitas veces xa lle sae espontaneamente crear cousas que non só están en galego, senón que teñen que ver de alguna forma coa experiencia galega, non? Un caso moi claro é Xogón, o que xa mencionamos, que ten polo menos un par de xogos que teñen que ver coa experiencia galega. Por exemplo, como se chamaba? Efecto desgaleguizador, era un pequeniño xogo de rol sobre o efecto que ten a escola na perda do galego nas crianzas, nos nenos, non? E a xustiza da negra sombra é un xogo onde, digamos, o antagonista é fai referencia a de Rosalía de Castro, non? Entón, vemos nese caso como espontaneamente xurden cosas. Logo temos podo falar en nome dos dous, temos proxectos máis persoais que non teñen que ver con Irmandades, que teñen que ver coa cultura galega, pero iso nos converte a nós como membros de Irmandades un exemplo do que tú a dicir, non? Que sae espontaneamente. Por mencionar un exemplo, eu estiven traballando no seu momento nun escenario de rol
que se chama Decrecentopía, que é un escenario futurista, un futuro onde a sociedade decreceu, e a miña intención, que é parte da esencia do proxecto, é que está ambientado en Galicia, non? Porque eu penso que faltan moitos, incluso aínda que sexan en castelán, faltan moitas referencias a Galicia no mundo dos xogos de rol, non? Pois por aí iría un pouco a cousa. Xurde espontaneamente, por exemplo, nunca fixemos unhas xornadas onde unha das condicións fose que as partidas tivesen que ver con Galicia, iso nunca pasou. Que fosen en galego, sí. Que tivesen que ver con Galicia de outro xeito, non. Penso que non va por aí as cousas. Non sei que opinas ti, iso. Estou de acordo contigo. Como xogador, pois sí, por exemplo, eu o que Viriato, tento que as miñas partidas ou se ambienten en Galicia, por exemplo, que algo de zombies ou de ciencia ficción, etc., este ambientado en Galicia, en vez de ter que irse a Baltimore ou a Nova York, este tipo de cousas, ou tamén, por exemplo, tento facer moito énfase en que os nomes están en galego, porque tamén hai ás veces o que tendencia inconsciente de vou dirixir unha partida de ficción científica, poño o Capitán Smith, que ten o su oficial non sei que, e por qué? Que pasa? Nos pazos ou pode ir a xente que teña apelido anglo? Pois non, o Capitán López, ten o su oficial, pois non sei, Pereira. Ese tipo de cousas sí que fago decisión consciente. No espazo ninguén pode escoitar os gritos, especialmente se son en galego, non? Exactamente. Entón, como xogador sí que fago ese tipo de cousas de incorporar a cultura no senso de con mesma naturalidade con que outra xente crea e pon nomes da súa cultura ou ambienta nos seus lugares, eu fago mesmo. Como comunidade penso que o único que dentro das actividades, digamos, máis promovidas pola administración, que era máis típicamente galego, era que facíamos xornadas polo Día das Letras Galegas. Que eso sí que é unha efeméride que tentábamos realizar, feito eso, aquel ano, por exemplo, contra o autor de Xala Arias, porque nos parecía importante que se celebrase con un servidor nacido para fomentar o rol en galego, na lingua galega, ten que celebrar o Día Lingua Galega. Eso sí que me parecía básico. Pero polo demais, non, nada. Eu, ademais, como xogador, fuxo bastante de caer outra vez nas cousas típicas do rural, no celtismo, e cousas que para min xa están moi feitas, xa todo o mundo ten a conciencia, e penso que é o momento de conquerir novos espazos, novos xéneros. Pero iso xa como xogador, non como administrador. Sí, por exemplo, sí, o folclore, as criaturas máxicas, a tradición e tal. Penso que eso está xa moi forte. Precisamos ciencia ficción en Galicia, precisamos futurismo en Galicia, o que teña que ver con Galicia, precisamos terror cósmico que teña que ver con Galicia, ainda que eso sí que está máis tocado. Eu teño xogado algunhas partidas de outra xente e coñezo obras de outra xente que ten que ver con isto. Porque, bueno, a chamada de Tulu, por exemplo, sempre foi moi fácil de localizar, non? No teu fogar, ou a Mundo de Tebras tamén. Hai un Vigo de noite por aí, me parece. E aparte hai que contrastar o penso o feito de que moita xente do resto do estado cando quere un lugar rural no que ambientar cousas de terror un pouco máis perto do seu contexto leva as cousas a Galicia. Por exemplo, eu he visto moitas partidas de Kids on Bikes de rapaces dunha aldea de Galicia que se meten no bosque, etc. Entón tamén hai por aí xa abondo se buscas. Entón é mellor facer a contrapartida. Pois vamos a pintar algo, como diste, no futuro, nunha cidade, na Coruña do futuro, con rayaceos de 30 plantas. Iso sí que me parece que hai moito por mirar aí. E por mencionar dos cousas, que, por exemplo, poderíamos falar de... porque quero que se alguén escoita esta entrevista, teña algunhas... poida visitar xa algún dos proxectos, por suposto, poda visitar Irmandades, poda visitar Galicia Rolera, poda visitar todos estos espazos, sitios e tal. Pero veñenme a cabeza, por exemplo, esta partida que fixeron para formato podcast o Choco Otomano, que foron os de Gurrucho de Podcast, por exemplo, que está ambientada en Galicia. Hai unha partida de Tales of the Loop que está ambientada en Galicia tamén. Bueno, hai moitas cousas aí que a xente busque que atopará. Isto aproveito porque estabas comentando, estaba tamén porque tiña a espina clavada de non acordarme o nome do servidor, para mandarlles tamén un saludo a xente de Horror Cósmico, que é outro servidor que acabas de comentar e vime por fin o nome á cabeza que tiño completamente perdido, mandarlles un saúdo de aquí a xente. Eles normalmente son un grupo galego, pero xogan en castelán, e ainda que non hai ningún problema co idioma galego, se xente quere xogar en galego non é algo... E nada,
ese que tiña a espina, xusto comentaches o de cósmico e dixen, ostras, como non me sei estas cousas Hmm. que tes Pois aí. sí, pois un pouco ia en esta línea, non? Non facíamos a mecánica o sea, dende a administración para fomentar o rollo galego dentro das partidas ou dos materiais e tal, pero saía espontáneamente en ocasións da xente. Sí, nos comezamos tamén pola nosa mesa redonda falando do tema, digamos que o máis vívido de Galicia no resto do Estado, a mitoloxía, as meigas, o sea, calquera persona que ves de España se di, ai a ver as ailas, como sodes carmeigas os galegos, e sempre tiran por aí. No, eu Perdón, non, son rapidamente. Tamén está vendo nos últimos tempos operación do folclore máis pagano, máis local en España para diversos proxectos. Eu como parte da Asociación Pórtico teño visto moitos proxectos así, moitos que teñen ganado premios Innotus, pois o último foi que o premio a mellor obra de divulgación, que non lembro como é, a breve viaxe pola España das bruxas, o nome en castelán. E hai moitísima xente creando flore e tal. E penso que vivimos uns anos moi prolíficos neste sentido. Ti has dicir algo, Susto? Bueno, ia facer unha pequena aclaración de que non hai nada de malo en usar meigas, usar lobisomes, tratos, etc. nas túas creacións, nas túas obras en xeral. Simplemente, como é un punto de partida moi bon, pero un punto de partida polo que pasamos case todos. Entón, hai unha sobreabundancia diso, pero non ten nada de malo. Despois, a xente que comeza a dirixir unha partida de rol en galego, pois eu quero dirixila con meigas, é fantástico. Logo eles mesmos quererán abrirse a novos xéneros, entón non quero que pareza como que estou a criticar que é unha cousa mala, fantástico. Parece genial comezar por aí, pero tamén se pode facer outras cousas e parece importante tamén subliñarlo, simplemente. Sí, faltan cousas de outro tipo. Sí, a verdade é sempre como o fío conductor e non quedarse aí, non quedarse na entrada, sino avanzar. Que Sí, perdón. Termina. No, dalle, si iba a cambiar. É que vou uno comentar como unha anécdota que a mí parece moi revelador. A cousa é, cando estivemos organizando a ISPACON, a convención de Pórtico, a convención anual de Pórtico, que foi en Ferrol no ano 2022, onde tivo lugar a charla sobre a historia do rol en galego, todo iso. Houve que decidir como facer o cartel, vale? O cartel. Unha das opcións, xa a opción como que se plantexou no primeiro momento de toda a xente ao principio dixo, ok, claro, adiante. Era facer, porque Pórtico é unha asociación que xira en torno aos xéneros fantásticos, ciencia ficción, fantasía, terror, non? E a promoción destes xéneros. E a idea era como, alguén de Madrid, teño que dicir, dixo, pois aí imos facer un cartaz que teña un bosque escuro, onde se meiga un trazo, tal. E a xente dixo, claro, porque había moita xente organizando que non era, non porque, senón, había moita xente organizando que era de Galicia. Eu teño que dicir que di un pequeno puñetazo de riba da mesa. Non, non quero que sexa o mesmo de sempre, non quero que sexan que os bosques, que todas estas cousas que son tan típicas nosas e que, por suposto, a xente de toda España que está dicido esta convención identificaría claramente diría, obvio, Galicia, o fantástico, isto ten todo o sentido. Non ten nada de malo isto, pero eu creo que non quero que nos quedemos nisso, non? Faltan cousas de outro tipo. E sobre todo faltan cousas a falta de creacións no fantástico, xa non no rol, no fantástico en Galicia, que se afasten dos tópicos dos lugares comuns do fantástico en Galicia, limita a imaginación da xente de Galicia para pensar no seu fantástico. E para pensar, por exemplo, nos outros, non?
é que non exista unha ciencia ficción tecnolóxica, unha ciencia ficción futurista, realmente futurista, ambientada en Galicia, ou existan poucos exemplos e tal, tamén vai pensar en Galicia de outra forma. Como que os galegos estamos pensando moito na nosa historia, na nosa tradición, está ben, pero a veces hai que pensar tamén no futuro, non? E ao final o que fixemos foi un cartaz que é un meca xigantesco sendo construído nos asteleiros de Ferrol. E penso que foi unha boa cousa que se foste finalmente o cartel dunha convención de xéneros fantásticos. Non? Un pouco isto na liña que estaba falando Xurxo, apoiei. O cartaz é fabuloso, namorei dele instantáneamente porque non podría ter sido mellor. Para min, cando vin foi, buah, que idea tan boa, tan original, tan creativa e tan inspiradora. Porque o teu punto sobre imaginar a Galiza do futuro é tan bo, sobre como limita volver a falar sobre meigas trasdos, iso xa está tan feito que non vai dar lugar a cousas novas. Entón, quería facer un pouco de autopromo. Eu, de feito, a raíz dese cartel, pedironme un conto steampunk para unha antoloxía, e o meu conto está inspirado directamente nese cartel. Ese cartel deume a faísca para inventar eu tamén un conto ambientado na ría de Ribadeo. Entón, ao final, rachar en novos eidos, o que fai precisamente é crear novas cousas. Se ese cartaz tivera sido outra vez o bosque detrás, nos etcétera, non teria feito ningún impacto, penso, nos violas. Isto só que nos de moita máis xente, que a raíz de ver ese cartel quedaron bulindo con novas ideas e quedaron unha nova partida de rol ambientada nese futuro. Entón, efectivamente, volver a percorrer os mesmos camiños de sempre non vai dar lugar a cousas novas. Tes que facer o esforzo por irte por os camiños. Así que, grazas, Piri, por... Hai que dicir que a idea de queremos algo futurista, tecnolóxico, ciencia ficción, ambientado en Galicia, o sea, que se misturasen esos dous elementos no cartaz, non? Partido un pouco de min, pero logo co apoio do equipo organizador da Hispacón, pero foi o artista Gonzalo Golpe, que é o artista ferrolán, o que fixo realidade esa idea, de unha forma tan talentosa. Entón, eu quero recomendar a xente que busque a Gonzalo Golpe en internet, que vexa o seu, non sei como se di, cartafol de obras que te colgadas, porque son moi interesantes. De feito, fixo varias propostas que algún día ensinarei, porque eran esbozos, e finalmente non acabaron sendo realidades, ou un deles. Pero, sí, foi unha cousa moi interesante, Non sei por que estamos falando disto, falando de irmandades, perdón. Non, sin problema. A verdad que eu coincido con vos que estamos nun momento prolífico, tamén apuntar, o sea, nunha das plataformas de moda do momento de Amazon Prime, que temos esa fantasía futurista, ese cartel espectacular que aponte de Randes, unha peli sobre como un home malo o seu gato intentan sobrevivir a un Vigo posapocalíptico. É sempre super necesario. Sí. máis antigo, que xa ten uns anos a idea de Galicia. Sí, pero unha cousa tan normal como cando lera o blog inicial, que dou lugar ao libro, de ambientar os zombies en Vigo. Vou comentar unha anécdota que non podo evitar contar. Cando eu era cativo, tiña un conto chamado Bala Perdida, de Manolo Rivas, era da colección Parco da Poro, Alfaguara, etc. Eu, cando estaba lendo ese libro, non o entendía, porque eu non deixa de pensar, e por que decidiu traducilo e mover a acción á Costa da Morte? Que decisión máis rara? Porque para min, o feito de que o libro fora escrito originalmente ambientado na Galiza non tiña sentido. O sea, non, para min non podía ser. Entón, claramente, non había na cabeza. Non, para min claramente o que traduciu iso desde o inglés decidira mover, en vez de ser en Baltimore, a que fora a Costa da Morte. Eu miraba a portada e decía, pero por que fixeron isto? Que sentido ten que deixar acontecer no original? Por que hai que mudarlo e traerlo para aquí? Eu, a miña queza non o procesaba porque non conceptualizaba ese tipo de historias de piratas, neste caso, acontecendo na Galiza actual. Faltan historias de fantásticos diferentes ambientadas a Galicia. Falta que o rei de Amarelo veña ao teatro Iago, o teatro de Santiago. En Irmandade xogamos unha partida. O Vitorio de Galicia. En Irmandade xogamos unha partida dirixida por Penta, ambientada na Cidade da Cultura, con un tema fantástico de terror deste existencial, era unha exposición de Seoane, lembro. Era un cuadro de Laxeiro. De Laxeiro, perdón.
estaba, era un cuadro maldito de Laxeiro que os personaxes querían roubar porque eran ladróns, querían quedar con él, como entraban na cidade da cultura a roubar este cuadro e les pasaban cousas sobrenaturais. Excelentísima partida da que non Partida me fantástica. acordaba xa, un saúdo a Penta. Sí. Ecosistema este... Como se chama o sistema? Era, ecos disonantes. Ecos disonantes, justamente. Era unha das propostas de ecos disonantes, o que pasa é que parte de ecos disonantes é como vestir a estructura da proposta ou da premisa cos elementos que saian dos propios xogadores da mesa. Entón o vestimos así. Ti lembras o de Seoane porque a miña personaxe, cada unha das personaxes decidíramos que só se coñecían entre eles por nomes falsos. Pues Eran, cada un levaba o nome dun artista, dun pintor galego. Vale, a miña personaxe chamábase Seoane. Non lembro a miña, verdad? Agora mesmo. Non lembro ese detalle. Vale. Era rollo A Casa de Papel, sabes? Sí, certo. Gran partida. Que boa lembranza. Grandísima partida. Que logo pasáramos. Está grabada e que Este tipo de cousas, querida audiencia, que podedes vivir das irmandades do galo. Que foi moi boa partida. A verdade é que este tipo de cousas son o mellor promo desta comunidade. Penso que moi poucas outras comunidades podes vivir este tipo de partidas tan únicas. É tan perto de un contexto, tan túa. Non ser un espía do FBI indo a facer, sabedes que non. Aquí. Ser un espía da Xunta. Sí. E hai que decir que, por exemplo, a partida que eu lle coñezo a Nit en Panxón, sí que tamén ten esa cercanía. E Moreiras, creo que non está en Galicia Rolera, pero claramente está relacionado coa xente de Galicia Rolera. E Vigo, como se chamaba? Vigo Máxico, non? Vigo... Eu xoguei no Roliversario unha partida de Changeling ambientada en Vigo, precisamente. Dirixía por él. Sí, tamén que hai xente creando rol ambientado e relacionado con Galicia, non son galego, pero sobre todo ambientado en relacionado con Galicia. Moi interesante e debería coñecerse máis. Hai moita xente que non coñece o rol e que lle interesaría máis, que coñece o rol e lle interesaría máis o rol en galego. A quen volve a ser un pouco, pois, esta é un pouco a idea que estaba na orixe de Ipan. De feito, lembrasme, perdón que te interrompa, que había un factor máis da creación das semanales que era moi importante para min ao comezo, que é que para min o rol era un vehículo moi importante para a xente que se quería botar a falar en galego e non tiña un ambiente seguro de facelo con tranquilidade, puidera facelo. Porque hai moita xente que quere dar o paso a ser no falante ou probar a falar en galego e non sempre sinxelo topar un entorno onde facelo. Entón facíamos moito énfase ao comezo onde queres probar a falar en galego porque nunca falaches, o falero se falou, tes o nivel de bacharelato un pouco máis. Ben e xoga o rol. Aprendes un hobby novo ou continuas un hobby que xa tes e probas a falar en galego, non hai ningún problema, podes cometer erros, colocar os pronomes ao cho como fai presidente da xunta, non hai problema. Tine que fala galego, porque aquí ninguén vai rir de ti porque no fondo case todos somos neofalantes nos irmandades, sabemos o que non dar a falar ao comezo, e trabucarse, usar castellanismos, fantástico. Estás a falar e iso xa é moi bo. E facíamos moito énfase ao comezo niso nas nosas campañas de promoción. E chegou a entrar moita xente por ese factor ao principio, sí. Así, cara empezar a pechar ahora, ademais, nun momento que estamos en positivo, vechedes aí chegando a falar de fracasos e agora estades podendo rememorar os grandes éxitos e a experiencia única que é estar en Irmandades do Dado. Esa ilusión é unha cousa que a mí me gustaría que nunca se perdera. Como volvedes de aquí a 5 anos? No rol dis? Ou das irmandades? Ou en xeral? Rol, nas irmandades. Na vida en xeral. Facendo mechas no porto de Navantia. Mira, eu vou falar eu. Eu no rol agora mesmo levo un tempiño sen xogar, pero penso que o rol un fondo é un pouco como as Magic. Todo xogador de Magic sabe que ninguén deixa as Magic. Te podes parar de xogar durante un tempo, pero todo o mundo volve. É unha máxima, é un feito, é como a velocidade da luz. Eu penso que o rol un pouco mesmo. Podes parar de xogar un tempo, podes faltar, pero ao final sempre acabas dicindo, vou voltar.
tamén depende moito que teñas grupo, que teñas xente, pero tendo as irmandades sempre vai haber un lugar onde sei que podo volver a xogar, cando apeteza mesmo, se na vida real non teño grupo. Entón agora mesmo estou xogando moito, pero estou seguro de que volverei. Mesmo se xa non somos administradores, seguimos sendo, como éramos ata agora, parte activa da comunidade. Sei que podo vir aquí, participar das conversas, se teño alguma dúbida, se é un sistema novo, comentar un Kickstarter, preguntar, como traducimos esta nova cousa. Entón, seguirei por aquí porque sempre estive aquí e mesmo segundo xogo o rol deixase caer por aquí tamén. Eu en 5 anos espero, véxome, non vou dicir véxome, vou dicir espero estar un pouco recuperado deste esgotamento que sufrín respecto a participar en comunidades online, a xogar o rol, etc. Non? Porque este momento de ilusión que vimos de ter fai uns segundos faime decatarme de que realmente mezclar o rol, o galego e crear cousas en torno a eso é algo que me gusta moito. Entón, realmente gustaríame verme que en 5 anos volver a estar facendo esas cousas como en algún momento estive. Podería dicir que é así como me vexo en positivo, non? Como me quero ver. Pues nada, de aquí a máis ou menos a parte de que nos fomos a un tempiño largo de entrevista, a parte sobre a comunidade estaría moi completa, porque hai cousas que a mellor non vos preguntei directamente, pero saliron no medio. O sea, tiña unha pregunta preparada sobre se tiñades material, traduccións, falíades cousas en galego, pero estando xa undes, obviamente ia salir, foi nin siquiera falta preguntala. Que pregunta lle deixaríades aos próximos invitados? Isto xa fora da grabación? Nos seguimos. Seguimos da grabación. Sí, se ven a grabación poderán saber cal é a pregunta. Vale. Pois xa teño a pregunta un pouco caralla. É unha pregunta así destas tipo broncano, en plan de vai cara de evidencia. Cal foi o último libro en galego que lestes? Buah. Por favor. Mira, xusto agora, se a min me fixeses esa pregunta, tería algo que responder. Fai 3 meses tería que remontarme moi para atrás. Teño que dicir, teño que facer esa pequena confesión. É unha pregunta para reflexionar, para que xente que diga, ostras, non podo contestar, diga, ostras, por que non podo contestar? Buah, que tan importante consumir cultura en galego para poder crear cultura en galego. Sí. E hai un montón que non teña idea que me pregunte que teño libros para recomendar. A miña pregunta é moito menos macarra, é moito menos original, é simplemente quero preguntarlle a persoa que veña despois de nós que cree que é preciso o que sería bo, especialmente bo, para que o rol en galego seguise. É dicir, que cree, por onde cree que deberían ir os tiros para que cada vez houvese máis rol en galego, máis xente xogando a rol en galego. Esa sería a miña pregunta. Unha pregunta tremendamente difícil, pero como é a súa opinión, pois seguramente terá. Sí, a verdad que as preguntas son ben interesantes. A verdad que de libros en galego vivindo fora de Galicia como vivo sería moi difícil. A pregunta de Sherwood, estaba pensando mentras falabades, a verdad que o de crear outro tipo de ficcións, sair un pouco do estereotipo, seguir avanzando, me parece super importante. Ao mellor como que non caes, porque como xente que está máis xogando, hai xente que non xoga ambientacións futuristas, sempre queda como máis anclada no D&D, sempre vas tirar pola digamos unha fantasía medieval, non é como por exemplo tes Pathfinder e tes a vertiente de Starfinder. Sí, o 90% do rol que se xoga España seguramente un pouco menos é D&D e derivados, así que últimamente tivemos a serie de Cyberpunk que tamén ten tirón
non deixo pasar ocasións a convencionaches, eu tamén moro fora da Galiza. Por favor, editoriais galegas, editade ebook, vale? Por favor, porque todos temos Kindle hoxe en día, de verdade, non pode ser tan caro. De feito, váleme o PDF ou que teñades, non ten por que estar nin baquetado. Eu poder abrir o libro do meu Kindle, porque teño unha listaxe tremenda de libros de Galaxia, de Urco, que quixera ler, pero que teño que racionar polo espazo na casa, pero que se estivera no Kindle, onde vai que os tería lido. Así que, por favor, editoriais, sacade o Sí. ebook, de verdade. E vendede ebook a un prezo razonable. Isto é moi importante. Os costes de produción dun ebook sei que existen, pero son son moito menores unha vez que xa vas a copia física. Entón, bueno, ese é o meu lanzamento. Ademais, o ebook é moi accesible, porque a xente que non pode ler, que ten problemas de visión, pode lelo con un lector Moi de pantalla. Entón, máis ebooks sempre, de todo tipo, pero especialmente editoriais completamente certo. Sí, E xa se queredes editar libros de rol, falade connosco. temos aí entre bambalinas a algunha xente que traballa en editorial e tal, a ver si cando comezamos podemos convencer de que veñan, intentarei recordar esta pregunta directamente. E que vexan que hai moita xente, non, pero hai moita xente que está creando material gratuitamente de rol en galego. Aí hai un filón, aí hai posibilidades editoriais. Eles normalmente editan poesía, mandamoslle un saludo desde aquí a Editorial Malafera. Con todo o respecto, pero aquí méntese moito comigo de que hai máis libros en rol en asturiano que en galego. Sí, iso é unha cousa que é fantástico, exactamente, pero pode non ser intuitivo de primeiras. Sí, parece fantasía. Sí. Pues nada, hasta aquí despedirnos, darvos moitas gracias de que quedades estar con nós, xa dixen, para min era moi importante, unha das primeiras entrevistas que sempre quixen facer. Gracias por estar con nós, esperemos que hayades pasado ben, estedes a gusto, continuamos. Continuamos o proxecto. Moitas grazas a vos por que estades facendo de entrevistar a xente que fai cousas de rol en galego, ou que fai cousas en galego, que fai todo isto. E grazas por invitarnos, claro. A vos moi obrigados. Pois moitas gracias, vémonos polas Irmandades, en partidas, en galego. Hasta pronto.